Encarecen as viaxes e tamén a cesta da compra, pero aínda así, a maioría dos consumidores manteñen os seus hábitos alimentarios. 3 de cada 4 aseguran que non recortan en comida. Un barómetro publicado hoxe tamén reflicte que cada vez somos máis exixentes coa hostalería en canto a comida saudable. A hora de comer fora da casa, cada vez somos máis exixentes, incluso co menú do día. La gente lo que máis busca es comida casera, ¿sabes? Unas lentejitas, ¿sabes? Un pollito así hecho casero, una lasaña que hagan aquí de casa que non sea congelada. Segundo o barómetro Food que se acaba de publicar, 8 de cada 10 clientes buscan opcións saudables nos restaurantes. Pues en vez de usar tomate en brick, que hagan ellos la salsa de tomate. Que a carne sea fresca, o pescado sea fresco tamén, verduras, que leve poucos condimentos. A porcentaxe de clientes saudables subiu unhas décimas con respecto ao ano pasado e está a anos luz dos hábitos que tiñamos hai 3 décadas. Que xa empezamos a poñer verduras nos platos. E a veces te encontrabas que a sorpresa que, bueno, que a xente as rexeitaba, non as quería, moitas veces iban á basura. A preocupación por unha alimentación saudable reflíctese tamén na cesta da compra. 4 de cada 10 consumidores aseguran que é un gasto intocable. En comida non aforro, mira como estou, eu estou mantido. Aforraré noutra cousa, pero en comida nada. Comida no. Lo que pasa que gasto el doble de lo que gastaba. O 60% dos consumidores asegura que destina á alimentación o 20% do orzamento mensual.